A busqueda de novas fontes de enerxía renovables e respetuosas co medio ambiente é un dos grandes retos aos que se afronta a humanidade hoxendía. Nesta práctica, imos comprobar como, a partir da auga, poderemos extraer un combustible que é medioambientalmente respetuoso. Trátase do hidróxeno. Para o desenvolvemento da práctica, imos necesitar unha cela de combustible. Unha cela de combustible poderá, con enerxía eléctrica, descompoñer a auga en oxíxeno e hidróxeno. A cela é reversible, de tal xeito que poderá volver a combinarse o hidróxeno co oxíxeno para formar de novo enerxía eléctrica que poderemos utilizar con distintos fins. Imos encher a cela de combustible con auga. Utilizamos auga destilada e engadimos auga en cada un destes contedores ata chegar á altura dos tubiños interiores. Tapamos e damoslle a volta á cela de combustible que xa está cargada con auga e preparada para descompoñela electrolíticamente en hidróxeno e oxíxeno. Unha opción para descompoñer electrolíticamente a auga é utilizando enerxía solar. Para iso utilizamos unha pequena placa fotovoltaica que temos que conectar á cela de combustible. Posteriormente, teremos que incidir radiación solar, luz solar, directamente sobre a placa fotovoltaica para que se descompoña a auga en hidróxeno e oxíxeno. Temos aquí que a pila de combustible, a cela de combustible, está perfectamente cargada e ora é capaz de crear unha corrente cunha voltaxe de 1,37 voltios. Vese a luz ou como é capaz tamén de mover este motor coa enerxía que libera a combustión do hidróxeno. Outra forma de descompoñer electrolíticamente a auga é coa axuda dunha dinamo. Deste xeito descompoñemos a auga de novo en hidróxeno e oxíxeno. E deste xeito cárgase a cela de combustible. A cela de combustible con hidróxeno pois pode mover tamén máis motores, como por exemplo o deste coche.